Bueno, boa tarde a todas e a todos. Teño aquí unha outra réplica dunha gaita das cantigas, que ven ao conto deste proxecto que ando a facer, pois, de reproducir os aerófonos que están nese manuscrito tan importante. Xa sabedes que eu penso que son como fotografías, é dicir, que quen fixo as iluminacións o que intentaba era representar un instrumento real, o máis real posible. Entón, para reproducir estes instrumentos, a técnica que emprego é simplemente comparar o tamaño do instrumento representado coa altura do instrumentista que o toca, porque na Idade Media, nesa altura, sabemos que a xente medía máis ou menos 1,68 m de media, entonces podemos calcular máis ou menos o tamaño do instrumento. Isto é a gaita da cantiga 260, que a podedes ver aquí. Vedes que hai dous instrumentistas que tocan, pois, sendas gaitas. Estas gaitas teñen varias características curiosas. A primeira de toda é que levan un resoador longo, que eu penso que é de madeira, que non é de corno. E digo de corno porque esta gaita penso que é unha elevación, digamos, dun instrumento moito máis antigo que é este que teño aquí, que é a rosca do Baixo Miño, un instrumento que se conservaba na memoria de 3 informantes únicamente, entre eles Alfonso de Cristelos, que foi quen nos deu este instrumento. É a única gaita con resoador que se conservou no occidente de Europa, e é unha gaita que, como vedes, é de lingüeta sinxela, está construída a navalla, é unha gaita con anéis. Tedes por aí na sección de bibliografía da miña páxina web, tedes unha explicación de por que estes anéis se labran nos punteiros das gaitas, tamén nos sopletes. Bueno, eu creo que a gaita da cantiga 260, esta gaita é o mesmo instrumento que este, o que pasa é que, como vos decía, é elevado á categoría dun instrumento dos pazos. Como podedes ver, a buxa da rosca é unha buxa simple, a buxa desta gaita ten cabeza de rei, está tallada nun anaco de madeira. Esta talla fixo o meu amigo Javier, de Ilex Talla, de aquí de Santiago de Compostela. E é tamén unha gaita de lingüeta sinxela. Neste caso, puxemos o mesmo sistema que leva a rosca, un pallón de sabugueiro, que é o co que se fornecía a rosca. E o resoador fixémolo intercambiable, porque así podíamos, pois, cambiar o tubo sonoro e podemos cambiar a afinación da gaita. Bueno, o resultado, pois, ídelo escoitar agora, dentro de nada, porque, bueno, non hai moito máis que dicir que a gaita, bueno, funcionou, pois, simplemente así coas medidas que tiña na iconografía, e basándonos un pouco nos diámetros interiores da rosca. Entonces, o que imos facer é que escoitedes esta gaita. Vamos a ver, vamos a tocar unha cantiga. Bueno, pois así sona. Sabedes que ten un son curioso, pódese afinar no tono que se queira, porque, como vos digo, pódeselle cambiar o resoador, o tubo sonoro, e tamén, por suposto, se pode fornecer con lingüetas sintéticas, que facilita, pois, que a afinación sexa completamente estable. O que quería tamén era ensinarvos como son esta gaita con outro instrumento medieval que tamén replicamos, que son as nácaras. Ides ver, mirade, as nácaras é un instrumento de orixe árabe que consiste... Ben, Rosiña, trae pa aquí eso. Senta aquí comigo. As nácaras é un instrumento de orixe árabe
que aparece moi representado nalgúns manuscritos, como por exemplo no manuscrito 264 da librería Bodleiana. Neste manuscrito, como podedes ver nestas fotos que tedes aquí, mirade, aparecen as nácaras tocando con todo tipo de instrumentos musicais, con flautas traveseiras, aparecen tocando con gaitas, aparecen acompañando a conxuntos máis grandes, e sempre son iguais. Son, como podedes ver aquí, mirade, dous tambores que se pensa estaban feitos de cerámica ou tamén poden estar feitos de barro. Neste caso fixomos Agustín de Niño d'Águia, un dos millores oleiros que nos quedan aquí en Galicia. Mirade, un vai aberto e outro non. Vedes? Por qué? Porque se supón que cada un dos dous tambores, que como vedes cada un leva un bordón, aparecen moi ben representados estes bordóns nas iconografías, cada un destes tambores pois emite un son distinto. Un ten un son máis agudo e outros ten un son máis grave. Outra das características destas nácaras, bueno, é que tiñan diversas formas de colocarse, a veces iban ao lombo dunha persona, ou a veces iban encima dun apoio. Nós puxémoslle unha correa de corda para podelas pendurar e tocalas facilmente nos concertos. E outra das características que se ven nas iconografías é que as baquetas eran tortas. Nós supoñemos que eran tortas porque isto facilita este son. Se foran rectas sería máis distinto. Así podense obter dous sons de cada un dos tambores e obtense un tambor que ten pois bastantes posibilidades sonoras. Vamos a poñer aquí a rosiña. Despois levan estos, vou coller aquí, mirade, levan estos cilindritos que os poñemos así para poder tensar os bordóns, tamén se lle poden poñer nas cordas. É un instrumento que en realidade se sigue empregando nos países árabes e tamén na India. Extinguiuse en Europa, foi moi coñecido en todas as cortes europeas, xa vos digo que está moi representado. Entonces o que quería tamén é que escoitara desas nácaras xunto coa gaita das cantigas. Entón vamos facer esa mesma cantiga de Santa María que vos toquei antes, e tamén vamos tocar unha muñeira, así pois podedes ver como sonan estes dous instrumentos xuntos.